A Deputación de Pontevedra vai estender a programación do Día das Letras Galegas ao longo de todo o ano. Baixo o lema 365 días en galego, o Goberno provincial impulsará unha serie de actividades centradas en reivindicar a lingua propia. Dificilmente haberá administracións que fagan tanto como imos a facernos, pero porque é un compromiso real coa lingua, coa cultura e tamén coa igualdade. Porque o Día das Letras Galegas reivindicamos o noso, aquilo que nos fai auténticas e auténticos, que nos identifica, que nos construe como pobo. Ao longo deste ano haberá espectáculos multidisciplinares, exposicións, obradoiros para centros de ensino e actividades escénicas. As iniciativas estarán enfocadas en especial á mocidade. As primeiras actividades centradas na figura de Xela Arias terán lugar xa na semana que ven. A programación deste ano está bastante dirixida, moi dirixida a ese segmento da poboación. Xunto ca colaboración da ELGA, imos a realizar diferentes obradoiros en diferentes centros de ensino de primaria e de secundaria. En concreto, percorrerán diferentes centros da provincia 20 obradoiros, faránse 20 obradoiros. Poremos en marcha unha exposición Lebres como gacelas, que é un proxecto multidisciplinar que integra palabra e imaxes, é dicir, poesía e fotografía. Para elo, inspirámonos en Tigres como a cabalos, a obra de Xela, na que Xulio aportou as fotografías. Na presentación do programa das letras estivo tamén Xulio Gil, viúvo e fotógrafo da autora homenaxeada este ano. Todos os xestos que fagamos os galegos en Galicia, xestos na Diputación, por exemplo, ese pulo, ese empuxe que hai pola muller, todo isto sexa homologable, é dicir, non sexa, entre comillas, paleto, senón que sexa de calidade, para que quen nos importa, que a xente nova, pois diga, hombre, isto mola. A Deputación aproveitou tamén para reivindicar o papel das mulleres na literatura do país, lembrando que nos últimos 50 anos houbo 5 mulleres distinguidas coas letras galegas.